constata que a cidadanía está cada día máis de acordo en que ten que haber un cambio de rumbo necesario nas políticas agrarias e na política alimentaria. Está claro que a cidadanía, con toda a xente que se chegou hoxe aquí, todo o mundo nos está dicindo que o que quere a diario, que o que quere habitualmente poder estar e vir a comprar estes produtos, vir a abastecerse para as súas mesas dos produtos labregos, das cousas das nosas casas, e nós, como labregas e labregos, tamén precisamos e reclamamos, por eso facemos este tipo de experiencias, tamén reclamamos que ese cambio de rumbo na política agraria para que poidamos, no marco da soberanía alimentaria, decidir que é o que comemos, que é o que producimos, a quen lle compramos os nosos alimentos e tamén como se producimos alimentos que queremos levar á boca. Nese sentido, estamos moi contentas e contentos, xa que vemos que a resposta cidadán é moi importante e o único que falta é que os gobernos tomen nota destas cuestións, que sepan que teñen que poñerse a legislar e a facer políticas para a cidadanía, para toda esta xente que quere comprar directamente aos labregos e labregas e para que desde logo haxa nas nosas mesas alimentos das nosas labregas e labregos e para que nas nosas mesas haxa produtos sans e produtos do comercio local que podamos meter a diario nas nosas familias e nas nosas bocas que nos alimenten, non? E dos que poidamos vivir as persoas que nos dedicamos a